Tras a rehabilitación do Pazo de Goiáns e a Capela, o Concello de Boiro avanza na posta en valor das edificacións auxiliares da finca, unha das xoias patrimoniais non só do municipio, senón de toda a comarca. A través dun convenio coa Deputación da Coruña, cometerase o proxecto de restauración do lagar pequeno, a vivenda e as antigas cortes, cun investimento superior aos 250.000 euros. E este xoves pasado vimos de aprobar non pleno a solicitude para presentar na Deputación da Coruña para que nos financie tamén arranxos de 3 inmobles que temos xusto na entrada a continuación da capela, como pode ser un dos lagares, tamén unha casiña pequena que hai e tamén as caballerizas. Estas 3 inmobles que darían xa por terminado que a entrada do Pazo están valorados en 250.000 euros e a pretensión é que a Deputación financie esas 3 obras para xa terminado, como dicía antes, a entrada. A actuación contempla obras de consolidación urxentes de ámbito estrutural, así como a mellora das envolventes, coa sustitución das estruturas da cuberta derrubadas, saneado de muros e fachadas, conservación do piso e recuperación ou instalación dos elementos de carpintería. Ademais deste proxecto, o Concello ten solicitado unha subvención tamén á Administración Provincial para o acondicionamento do Pombal. Fai un mes tamén enviamos unha subvención, presentámonos unha subvención da Deputación da Coruña para inmobles que están catalogados como BIC e, presentamos un proxecto e estamos a espera a ver se nos lo conceden. Unha vez executadas, tan só quedaría pendente a restauración do lagar grande, a Casa dos Caseiros e a instalación auxiliar anexa ao Pazo para completar a posta en valor deste complexo patrimonial.